e a todas. O Ateneo de Santiago comprácese en presentar un novo libro da nosa apreciada ateneísta Elena Villar Janeiro, que ten ademais un especial significado por conmemorar as súas bodas de ouro coa poesía. Tamén eu me comprazo en formar parte deste acto da miña querida amiga a que me unen vínculos moi afectuosos de vello. O facelo en Santiago, que ten para a autora un significado importante, por desenvolver nesta cidade parte da súa vida literaria, profesional e creativa. Para celebrar estas bodas de ouro ca poesía, que se iniciou cos cantos de Alalá, publicaste este fermoso poemario titulado De Rosa Antiga na colección do Embate de Galaxia. Non é fácil facer unha síntese do currículo de Elena, como gran poeta, aínda que tamén como narradora, sobre todo de literatura infantil, juvenil. Nesta actividade obtuvo varios premios e participou como socia de honra de Galis para conmemorar este tipo de literatura. A súa trayectoria de muller loitadora ponse de manifesto nos anos 70, cando as mulleres non interviñan en experiencias comunitarias. Ela participa como única muller no colectivo Cravo Fondo. Ademais, escribe un dos primeiros poemarios femininos de contido erótico. Cultiva desde a poesía mínima intimista dos inicios que culminan cos haikus, ata contidos de carácter social, feminista, ecoloxista e solidaria co dor de todos os exiliados. Presidiu a Fundación Rosalía de Castro. Foi secretaria do PEN Club de Galicia. Forma parte do plenario do Concello da Cultura Galega. Formou. É socia da Asociación de Escritoras e Escritores Galegos, entre outras honras, actividades e premios. A presentación do libro, máis ben o diálogo no libro, farao Marilar, outra ateneísta que vai a facer sobre o poemario de Elena, a quen aproveito para felicitar de novo por o seu recente premio. Francisco Castro, director de Galaxia, tamén as miñas felicitacións por sacar á luz este fermoso poemario feito con moito esmero e cariño. A quen lle dou a palabra para iniciar o... Moi ben, moitas grazas, María. Para min é unha ledicia enorme estar hoxe aquí. 3 días despois de que estivéramos no Culturgal, Elena Villar Janeiro e máis eu presentando tamén este libro, non? De Rosa Antiga, do libro falarán na conversa Marilar Aleixandre e máis Elena Villar Janeiro. Eu só podo falar da parte editorial. Este libro naceu, como nacen tantas cousas, dunha conversa medio informal no Salón do Libro de Pontevedra. Aquel ano a autora homenaxeada era Elena Villar Janeiro e tocoume a min ademais facer a laudatio. A organización nos deu pues, un paseo pola exposición onde estaba ali representada toda a súa obra infantil de tantísimos anos, e entón, pois, Elena, que é unha fervenza continua de ideas, a cabeza non lle para nunca, pois dixo que ian conmemorarse medio século do seu primeiro poemario. E eu xa sabía como seguía aquela conversa para o meu gozo, non? Sabía que tiñamos aí un libro, e Elena non me vai deixar mentir, creo que naquel mesmo momento dixenlle ese libro ímolo sacar, como absolutamente todo o que ela nos agasalla na editorial Galaxia sempre o publicamos. Dicía eu outro día en Pontevedra que Elena Villar Janeiro pois é unha das nosas autoras clásicas, é referencial para moitas e para moitos. Se algúns algo máis novos que a ela estamos aquí facendo traballo de edición ou literatura galega, pois é porque hai moitos anos, en épocas moi complexas, ademais, e moi difíciles,
pois como ora lembraba a nosa presentadora, como lembraba a María, pois Elena era das poucas mulleres que collía remangaba para poñerse a traballar a prol da nosa lingua, non? Elena, bueno, non lle vai importar que o diga porque ela o di sempre, ten 82 anos e a cada ano pois nos sorprende máis. Eu sempre me pregunto que o que vai ser o seguinte, non? É unha activista radical nas redes sociais, e mira que algúns nos esforzamos por seguirlle o paso, pero eu non son capaz, e poden creerme que son moi activo, pero non son capaz de seguirlle o paso, e é unha voz fresquísima, tanto nas redes como no seu traballo poético, non? Ou fotográfico. E outros que ela contará, se lle apetece contar, ese non, pero que nos deixou outro día algúns bastante sorprendidos para ben, pero no fondo non tan sorprendidos dunhas cousas que lle rondan pola cabeza para este ano 2023 que vai comezar e que espero de todo corazón que se anime a facer, non? Non é moi habitual unha poeta ou un poeta que leva 50 anos no oficio e brillando tamén con tantísima calidade, porque se algo é Elena Villar Janeiro, ademais de moitas cousas, pois eu creo que non lle vai parecer mal que diga que é unha orfebre da palabra. Ten un respecto enorme pola palabra precisa. Eu só escribín un haiku na miña vida, case morro, perdín todo o pelo aquel día, tiña un melenón espectacular a todo día que aceptei para un compromiso, un libro colectivo, escribir un haiku, e pensei que morría directamente, non? Pois ela os fai coa facilidade con que outros, pois eso, nos poñemos a roupa polas mañás, non? Unha cousa fascinante. Outro día en Pontevedra, ela comentaba que durante un período moi brevísimo da súa vida, se lle pasou pola cabeza ser monxa. E decidiu que non, e acto seguido escribiu un libro erótico. Eu creo que isto nos explica moi ben como lle funciona a cabeza a Elena Villar Janeiro. Por a miña banda, máis nada, honrados, Elena, deste libro, e esperamos todos os que xa falamos e todos os que ti queras agasallarnos, sabes que a Editorial Galaxia é a túa casa. Moitas grazas. Erguémonos ben cedo o compás dunha música de vaguas ou de vento. Teño que comezar agradecendo a Elena Villar Janeiro por facerme parte desta conversa, tamén ao Ateneo, como sempre, por nos acoller. Ergueuse ben cedo Elena Villar Janeiro e eu vou iniciar a conversa levándolle a contraria. Xa sabedes que eu son bastante afeccionada a levar a contraria a case todo. O que afirma ela no limiar de que é unha poeta serodia. A poeta non surdiu serodiamente, a poeta estaba nela, era ela desde o inicio, ergueuse cedo. Era a poeta a que lía a Juan Ramón Jiménez, os poemas resoando nela. Era a poeta a que se maravillaba cos castiñeiros da Fraga de Valiñas e continúa nese poema de Rosalía no espello. Os estamos espidas polo medio dos versos como estáis impúdicas de todos os espellos. Teño que decir, por outra banda, que non vou facer unha competición con Elena Villar Janeiro de quen empezou máis tarde, pero eu publiquei o meu primeiro libro de poemas despois dos 50 anos, e podo asegurar ademais que non escribía poemas antes. Eu son basicamente narradora e despois de escribir moitos anos narrativa por unha serie de cousas que non veñen ao caso hoxe, que creo que a Elena se que yo contei alguna vez, comecei a escribir poesía, catálogo de velenos. Máis tarde descubrín que había outra xente que eran tan raros como a min ou como Elena, que de todos modos creo por as contas que botei que comezou antes dos 50. Claro, non, xa. Por exemplo, Herman Melville, o autor de Moby Dick, pois eu un día lendo a súa biografía, que é un autor do que son moi devota, encontrei que cando levaba moitos libros publicados decidiu escribir poesía. E en Galicia pois podíamos poñer algúns exemplos, pero
Recentemente pois temos Inma López Silva, que publicou este ano Clepsidra, non sei se estou dicindo o título ben, Clepsidras, perdón, onde saltei algo, ou que un libro que aínda non estaba publicado, pero que acaba de gañar o premio precisamente da Fundación doutra persoa que até agora publicou basicamente narrativa, creo que tiña un libro de poemas, que é Ledicia Costa. Daquela, pois, está moi ben isto de ser unha poeta serodia, pero eu creo que Helena non é. Helena fai poesía de múltiplas formas. Cando publica, pois, diríamos que formalmente volumes de poesía como este, ou poemas en volumes colectivos, que ten moitos. Cando coa palabra poética defende a natureza galega, a paisaxe das agresións, cesan Marea Negra, que limitan as xouvas, os alcriques, a xarda, a margota, ou dos intentos de extracción de pedra calcaria que danarían a cova de Eirós, cousa que despois logrou que fose declarada Vic, ou da mina de ouro de Corcoesto. Fendede a terra, tirade toneladas de rocha da ferida e tapadelle a boca cos 4 cartos de papel de soso que ides gañar na xeira a quen ouse falarvos da cobiza dos exterminadores. Todo isto é facer poesía. Fai poesía tamén cando lembra a memoria dos asasinados no 36, como o seu tío Ovidio Villar Fernández, arrincando da casa como esa viga mestra que terma do edificio. Tiroteado, intentou despedirse con escrita de sangue na pel dunha nogueira. Helena fai poesía semade coa cámara de fotos, xa Francisco, nos seus fotopoemas, que eu sinceramente espero ver publicados un día, porque ímolos vendo nos chíos de Twitter e despois quedan por ali perdidos, calquera día Elon Musk pois manda todos os poemas á lúa, todo, quero dicir, todo que está en Twitter, a ver que pasa. Faina co cestillo de Bimbio, digo de Bimbio porque eu o que vexo nas fotos, si é como os que eu teño de Bimbio, mercados na feira de Vimianzo, e Bimbio, hai outros que son de Código Castiñeiro, pero tampouco non sei se Helena quere que falemos diso despois, nos que dispón como palabras nos endecasílabos, as zarrotas, os rodellóns, os cantarelos, que están tan ben colocadiños ali. Despois, a continuación, pon a receita e ponnos xa cociñados, de modo que xa sabemos que non é únicamente para facer bonito, pero están realmente preciosos. Faina con ramalletes de flores da súa horta, con camelias, con rosas antigas ou novas. Fai poesía con receitas de cociña. E non sei se alguén despois me quere levar a contrario ao público, estou disposta a explicar por qué. Faina cos seus chíos de Twitter, que son, eu diría, haikus, creo que diela, pero como está aquí Miro Villar, vou dicir que pode ser tamén haikais, que como lle chaman, que son mínimos en todo caso, aínda que non sempre veñan acompañados dese cancelo de haikus mínimos. Facía o dar clase, porque hai moita xente que recoñece, hai moita xente que precisamente recoñecen que tiveron a fortuna de tela como mestra. Nestes días tamén creo que vin en Twitter a último premio Xerais María Solar, empecé a escribir e interesarme polo galego porque Helena foi a miña mestra. Ben, pois eu preguntei a Helena se prefería que o fixéramos así como conversa e ela dixo que sí. A mí, a verdade, xórdeme moitas preguntas ao ler de Rosa Antiga, pero estas son algunhas, non? Entón, o fío da natureza e a paisaxe, porque un dos fíos que tecen a túa poesía é o amor á terra, a natureza e a paisaxe. Niso recoñece este fío de Rosalía. Podes falarnos de como este amor á terra, eses elementos da natureza que falan, dis no libro, en lingua prehumana, precioso, como eses elementos se fan poesía nos teus textos? Ben, eu primeiro vou agradecer, porque non sei que se me esqueza e non pode ser. Agradecer a esta casa, que é a miña casa,
desde os inicios, efectivamente, non somos dos inicios do Ateneo, cando ainda andábamos pola tenda de Isaac. A quen voluntariamente veño aquí porque é moito máis que unha casa, é a miña casa cultural. Despois empezamos polos asistentes, entre a xente vexo alumnos non, pero eu casi sempre tiven alumnas, é unha cousa rara, en colexios públicos femeninos, isto é rarísimo, pero pasou a mí, que me pasan moitas cousas raras, ten razón Francisco, María. Moitas gracias por estar aquí, facéndome compañía, amigos ateneístas, xente que ven por cariño, xente, profesor Luis Sobrado, por exemplo, Malós, Víctor, Celeiro, estou xa por citar así persoas, a miña amiga Rosa que sigue téndome como profesora e como ahora mesmo axudante dun proxecto preciosísimo que teñen na súa escola, que teño a sorte de ter alumnas profes que siguen eses camiños de loita tan bonitos que eu emprendín. Gracias á mesa, cada unha das persoas da mesa, a Galaxia por publicar un libro que se compre a xustiza, porque nas edas da Clepsidra estivo nas mans de Galaxia para Don Bate, e logo crevou Don Bate naquele primeiro tentativa, quedou sin publicar. Era unha das cousas porque las que eu lle decía a Francisco, me parecía por xustiza poética ter un libro en Don Bate. A Marilar xa non sei como agradecerlle, claro, porque sei que o seu tempo é moi precioso e sei que é un luxo tela aquí por tantas cousas. Non sei se me queda alguén. A miña familia, que sempre me acompañou en todo, e que tanto me favoreceu que pudera seguir, neste caso a máis pequena, que non é a Benxamina, porque a Benxamina non está aquí porque non soporta o plástico do carro e non arma tal Cristo que mellor non facerlle sufrir. Pero Elena tamén escribe poesía, a ver se de grande tamén a escribe. Ela non é serodia, é temperá. E agora xa pasamos a contestarlle a pregunta. Se me queda alguén sin agradecer que lle teña obrigada a agradecer, cando rezo polos meus mortos, que eu rezo polos meus mortos, acabo dicindo, e por todos aqueles a quen teño obriga eu de rezar. Pois aquí, a fe sí, que acabo así a miña oración, pois aquí tamén, síntanse metidos no grupo todos aqueles a quen teño obriga de meter, que por algunha cousa se me escapa. Eu nací nunha terra unha paisaxe moi marcada, que é o monte, a neve, que xa non é frecuente agora, o tipo de fauna, o tipo de flora, que era, para min, era a miña terra. Despois vin convertida en literatura na Gosta Berlin Saga de Selma Lagerlöf, que é moi parecida, e logo en Oslo, en Tromsø, norte de Oslo, cerca do Círculo Polar, volvín ver os Ancares mesturados coas rías, ali están as dúas cousas. Medrei vendo a terra, sinto a terra como a cousa máis bonita que se pode ver. Incluso lles diría que, por raro que pareza, tiven un gran disgusto cando visitei Marrocos e non puden ir a Cozarzate, que era o que quería ir, e tiven que andar polos museos e mesmo pola gran praza de Hal Aznar, na que despois escribí unha cousa sobre ela, pero eu que quería ir ver o fenómeno terrestre de Cozarzate, porque a natureza para min é a cousa máis bonita que pode haber. Despois a arte creo que tamén vale a pena, vou intentar imitala e superala, pero aínda me vou coa natureza antes. Como non cantar eso? Como non cantarlle a unha especie de Deus? Eu casi son panteísta, non o quero recoñecer, pero casi o son. A terra é todo, é todo. En vez de facer dano, sentirme ferida, eu dentro. Volvemos vivir na terra, volvemos vivir nunha aldea, e non nin por esnovismo, nin por nada, que necesito a terra. Incluso cando traballaba a terra, que agora non podo polos cadrís, traballaba coas mans, non quería nunca guantes, porque quería tocarlle. A paisaxe é fundamental. En Galicia chamamos de terra a paisaxe. A terra é fundamental. E despois pasei da alta montaña, amei e amo a chaira, que é outro tipo de paisaxe suxugante tamén, porque a paisaxe das perdas, onde eu ali non sabía atoparme, agora empezo a saber. E logo pasei a paisaxe das rías. Eso, cando vou polo mundo e vexo lagos preciosos como de Bled ou de Ohri, lagos que a xente se queda diante deles fascinada,
Eu dime, pero non xe gusta? Digo, gústame moito, pero isto xa o vin nas rías, vexo desde a miña ventá. Como non estar fascinada pola terra? É algo que me fascina, e os haikus acaban na terra, e empecé na terra, e deféndoa como non a vou defender. Mariña, non teño outras razóns, eu son da terra, e quero ser enterrada na terra, mirando para os Ancares, na terra. Efectivamente, isto xa, en fin, é un poema o que acaba de dicir. É certo, ademais, que Elena, eu sei que, ademais de escribir sobre a terra ou de utilizar estes elementos que era o que comentaba, non? Tecelos nos poemas, traballou a terra, non sei se agora neste momento non. Eu creo que isto teño que escribilo algún día, pero non encontro o momento. Teño que escribilo algún día como as poetas, os intelectuais galegos teñen aí unha teima polo sacho. E entón aquí está Víctor Feixanes, que non me deixará mentir, e mira que ten traballo, pero anda ali enredando coas viñas e tal. Outro colega que en fin, non está aquí, entón non vou dicir o nome, pero é intelectual moi reputado e académico, vai as fins de semana a unha casa que ten a 7 kilómetros, porque é outra característica da xente de Galicia, que ten a casa de veraneo a 7 kilómetros da casa onde viven. E entón di, non, é que teño que ir as fins de semana a sachar, non? E aínda hai pouco díxome, por primeira vez puse en Bertóns. O sea, quero dicir que fai estas cousas. E a min, o que máis me sorprendeu de todo, hai 2 anos, lendo unhas cartas de Emilia Pardo Bazán a súa amiga Carmen Miranda, que se meteu na academia para un libro de ensayo, que Emilia decía nas cartas, decía a Carmen Miranda, aquí estou feliz en Meirás, podando e sachando, cavando, decía ela, eu, en fin, non vos vou explicar, non vou estender, roubar tempo a falar de Elena. Si vos imaginades, a Emilia Pardo Bazán con todos aqueles sustillos, en fin, corsés e tal, sachando, máis é o que dicía ela. Entón, isto da relación dos intelectuais galegos co sacho. Non che digo nada, eu que vivo con un que cava, ara, poda, enxerta, recolle. Eu vivo cun labrego, pero depois resulta que o labrego podes escribir. Mais o meu favor, outro intelectual que claro. Colle cunha man a pluma, co outro sacho. Decía Concepción Arenal, que sabes que estiven en Leada estes anos Concepción Arenal para unha novela. Pois Concepción Arenal decía que ás veces teño que soltar a pluma e termar da agulla para fillos, non? Entón, quero dicir que neste caso, pois, o sacho. Ben, pois, claro, o da neve é un motivo que aparece ás veces nos poemas. E eu pregúntome se unha cor que é moi repetida non me puxen a miralo, porque ademais teño o libro en papel, isto sería moi fácil co PDF, pero cantas veces aparece azul, sí, no? Sí. Nos poemas, sí. De Elena, prácticamente en todos os poemas. Hai un libro, Pálpebra Azul, está no título. Tamén. Pero... Non sei por qué, pero tens toda a razón. Eu só sei escribir azul. Ben, pois, a ver, non sabes por que non é que eu, cando lín relacionei, pensei que relacionaba coa neve. Porque xa sei que moita xente non relaciona a neve co azul, pero tanto nos fiordos e iso do norte, pero eu os teño asociados a Chile, porque os máis espectaculares que vin foi en Chile, en Puerto Natales e por ali. E en Chile eu, de verdade, teño unhas fotos que despois escribín un poema sobre iso, onde escribindo que é xeo azul, como un algo que estou vendo que leva Elena, que leva Elena na man, ou un abrigo ou algo, que ves un pedaciño azul ceo, azul celeste. O azul ten que ver coa neve. O que mellor Elena non sabe que eu, non a primeira, pero a segunda vez que estiven en Galicia foi nos Ancares. Pasei 15 días vivindo nunha casa de ali,
facendo unha cousa que non lle contedes a ninguén, porque eu agora son ecoloxista, pero era zoóloga daquela, trampeando, capturando pequenos ratiños e monerías para un estudo. E en inmersión co galego. O azul, sí, a neve pode ser azul. A sombra do branco é o azul, claro, sin dúbida ninguna. E mesmo o ceo pode reflexarse en azul, sí. Non é raro. Pero non ven da neve, non sei de que ven. Eu escribo azul, non sei de que ven. En pálpebra azul é polo ceo, é pola pálpebra, é abrir os ollos a mañá, pero si me disi, eu xa sei que escribo azul, pero non sei por qué. Ben, non, o meu era unha hipótese que podía ter que ver coa neve, porque a verdade é que o azul, desculpade, pero quero dicir, o azul do ceo, en fin, eu levo un mes sin velo aquí, pero non sei. Tamén pode ter que ver coa tinta, porque tamén a tinta é azul, sí. En fin, era azulante, se sigue escribindo con tinta. Sí, bueno, é un concepto, é un supraconcepto que está aí. Para min o azul é unha color tranquilizante, é unha color calmante, é a color do mar, é a color... Sí, o mellor incluso coa miña beatería infantil, que eu fui moi beata de nena, era filla de María, e íbamos de azul, e levábamos tintita azul, e todas estas cousas métense no inconsciente, quedan aí, e quedan como un color de pureza, de desexo do outro mundo, sí, quizá eso asocie tamén co máis alá, non? Pero sí, sei as palabras que están aí repetidas, como non vou saber. Está silencio, está azul, está río, están tantas, está tempo. Efectivamente. Ben, entón, moi relacionado coa terra, pois é a nai, o pai, as palabras lembradas, as palabras que veñen na familia. De feito, o libro pois está dedicado aos pais. Eu lembro a primeira vez que coñecín a Helena, que eu xa lera unha cousa dela, como xa se dixo aquí, pois ela foi rompendo aí como un rompexeos, pois moitos espazos nos que non había mulleres, en absoluto, vamos, falouse de Cravo Fondo, pero tamén na narrativa. E un día que cadramos, non me acordo, era un acto que estábamos as dúas, ela contoume, lembro que non tiña furados nas orellas, porque o seu pai decidiu non facelos, é dicir, o cal, pois, nese momento da posguerra puxeron a toma de decisións. E lembro que foi unha cousa e o orgullo que ela falaba diso que me causou moito impacto. Entón, eu preguntaríalle agora sobre esas palabras lembradas, porque na túa poesía e na túa presenza pública, a mí resultame difícil tamén separar as dúas, porque eu sigo a Helena en Twitter, aínda que como di Francisco é difícil, porque é moito máis activa que ningún de nós, e tamén, igual que na poesía, hai unha inquedanza, unha teima contra o esquecemento da lingua, en xeral contra todos os problemas do galego, pero tamén coa desaparición de palabras e a sustitución de palabras patrimoniais do galego por outras menos precisas ou por préstamos de outras linguas. Entón, podes falarnos un pouco de esa atención específica ás palabras que, como ti falando de outra cosa, dis que é como auga que se nos escapa entre os dedos? Sí, claro, unha persoa falante que mama a lingua, aínda que os 4 primeiros anos é probable que miña nai me falase en castelán, porque pensaba volver levarme para Euskadi, de onde ela viña dunha posición social importante, cosera para Valenciaga, e logo tivo un accidente de tráfico que a devolveu, que lle quitou todos os soños, e a devolveu para a súa casa casi inútil. Ela pensaba volver. Posiblemente os primeiros 4 anos comigo falar algo de castelán, é probable, pero meu pai falaba galego e eu, claro, a miña lingua foi o galego sempre. Con unha paisanía de uns 20 kilómetros de radio,
que só falaba galego, e un galego maravilloso, cheo de fórmulas antigas, que eu fun recuperando, manallas ti, manalla el, para dar as grazas, cousas que estaban ali guardadas como tesouros. Quen aprendeu a lingua desa maneira, quen ten un dicionario moi particular que non está noutros dicionarios, o Estraviz achégase moito a miña linguaxe daquela zona, pois non pode ver morrer as palabras. E entón hai unha historia que, para axudar, a palabra que eu utilizo sempre é dar cheda. Para iso hai que volver a explicar que era a cheda, que era o chedeiro, que era o carro. Pero eu creo que hai na lingua castelá, en todos os idiomas. Outro día ríame con meu home, que quere dicir ok, que é a cousa máis absurda e máis horrible que podemos pensar, que é cero mortos. Non houve mortos para dar o place a que unha cousa está ben. Pois vanse trasladando palabras. Eu digo, por que vamos empezar a meter outras palabras se hai estas cousas tan bonitas? Esta teima tiña Antón Santamarina, supoño que sigo con ela, e eu estou tamén moi influída por ela. Non quero que morran, quero que pasen a ser metafóricas, por unha razón. Eu teño aquí un poema que foi feito en Grecia, en Atenas, no Museo de Atenas, que hai ali unha... Podo lelo, das cousas que eu podo ler, pois podo ler este poema, e facemos unha lectura. É do ano 2000, no cambio de século. Chámase Frasilia, que é unha estatua de flor de loto, que son estatuas funerarias nas que as mozas teñen na man unha flor de loto, o que indica que eran estatuas funerarias. E tiña unha inscripción ali debaixo, a persoa que levaba a excursión fixonos a transcripción da inscripción, e logo ao final vou dar a razón exactamente pola que me diga Marilá que escribo, porque non quero que morran as palabras, e de lo ver ao final, falando do grego. Frasilia será sempre nova, porque os deuses a levaron a cabo deles cando andaban a flor igual que a primavera. Este é o epitafio. Frasilia era filla dun pai nobre que pagou a un poeta para que compuxese este epitafio, e a un escultor que lle refixo o corpo con branquísima mármore para que ela puidese ter mar intemporal coa man esquerda do bocho funerario da flor de loto, estirar coa dereita a caída da salla inmaculada. E tamén era filla dunha nai nobre que chorou desesperada o designio dos deuses e rodeou de anémonas, esas que son levadas polo vento, traídas desde Olimpia a súa cara carnal. Frasilia vive agora no Museo de Atenas, rúa Panepistimio, moi cerquiña da gran praza Sintagma, porque os gregos chaman as cousas de cada día cos nomes que nos temos atafegados polas solemnidades. Os gregos fixeron isto, coas palabras normais, fixeron as nosas palabras máis cultas. Panemistimio, sintagma, metáfora. Todas as palabras gregas son palabras que para nós son moi vulgares, porque nós, no noso contexto, usamos outras e deixamos estas para a solemnidade. Pois metamos esas palabras galegas, non para a solemnidade daqueles velliños, senón para usalas, para facelas correr. Os que tivemos a sorte ou as que tivemos a sorte de coñecelas, que hoxe o galego está cambiando tanto que vou ver se dentro de pouco non será os que o falábamos, os que temos que reaprender, sobre todo a colocarle os pronomes mal, que iso é moi difícil. A ver, si, eu creo que, claro, efectivamente, pois Elena moi modestamente atribúe ese galego tan perfecto que ten a que eu aprendino de nena e todo iso, e é certo, e certamente a xente como ela que o aprendeu de nena, pois ten moita vantaxe sobre as persoas que aprendemos despois, aínda que fose por unha inmersión brutal, xa, pois, despois dos 20 anos, non? Mas hai moita xente que eu coñezo moita xente que sí que o que lle falaron de neno ou de nena foi galego, e despois incluso en algúns casos non o usan, pero cando usan é un galego que está totalmente mesturado con expresións en castelán, como di Elena, xente que coloca os pronomes a eito completamente,
o peor que hai, que parece que sempre os colocan do revés, non? E hai en Elena unha atención a esas palabras que eu estou comprobando últimamente que efectivamente hai ese problema con algunhas palabras, en algún caso porque son palabras localismos, non? Específicas nunha zona. Entón eu que son moi protestona, pois teño protestado varias veces as de lexicografía da RAC, porque hai unha serie de palabras que eu utilizo bastante e non están no dicionario da RAC, porque son de Toba, que é onde eu aprendín galego, e entón, pois, ali din, por exemplo, a saldar, que é unha palabra preciosa, non? Que seguramente, pois, Elena sí que sabe o que é, e entón, cando chega o momento, non vou dicir nada moi tal, porque teño aquí a miña esquerda o director da editorial, pero, bueno, dunha das editoriais, pero son todas parecidas neso, e entón ali aparece aquelo cambiado, non? Antes mandaban algúns, o libro en papel con vou cambiar isto, e agora a veces a mandan a maqueta e eu teño que estar ali con 100 ollos. Pero a ver, eu aquí puxera a saldar. Non, pero é que a saldar non está, non? E entón eu saco a tesina de Susana López Facal. Está aquí, está na tesina. Ainda non chegou, pero xa chegará, non? E cos termos moito máis, que os puxo a carochar, por exemplo. Estiven buscando cando día se libro. Non está. Bueno, non sei, a verdade é que non mirei nestas listas. A ver, sabes o que é polo contexto? E o problema que eu estou vendo en algúns casos, pois é que teño dito, é que isto é un arcaísmo. Claro, é dicir, non sei que opinas disto, pero a ver, para escribir hai que saber o idioma no que se escribe, eso está claro. Para traducir hai que saber dous idiomas moi ben tamén, está claro. Hoxe o galego é un galego moi plano, porque o galego dos medios de comunicación, o galego da lingua normativa, para entendernos todos, é un galego plano. É o galego que habitualmente se escribe nele, é un galego pobre, falando en plata, pobre. E se está ben colocados os pronomes e as cousas ben postas, pois xa é unha sorte. Pero non se nos pode pedir outra cousa aos que temos a sorte de ter unha lingua rica que máis que usemos, é que non la deixen usar, porque eu, por exemplo, utilizo a preposición onda, que é a única que eu utilizo, e claro, se me cambian por xunta, o texto non é meu, porque non é meu, non é porque eu teña manía a xunta, a preposición xunta sí, a xunta non. O texto non é meu, acaba non sendo meu, non pode pasar esas cousas. Pero bueno, a profesora de galego está aquí, que se lle vai facer, eu non podo botala fora. Non, pero eu especialmente creo que no caso da poesía é fundamental. No caso da poesía é fundamental por a sonoridade. No caso da poesía, pois é o ritmo e a sonoridade e a palabra precisa que non pode ser mudada por outra, non? E entón Francisco falaba dos haikus. Os haikus teñen hai que utilizar, é dicir, tamén teñen un truco, e he collido ese truco, esos hai como chourizos que eu teño que frearme moito, non quero poñer cosas así moi malas. Hai que frearse, pero bueno, non hai collido o trico, vai, pero son 5 sílabas. Nunhas 5 sílabas non se di nada. Entón, para chegar a 5 sílabas, e 7 e 5, hai que manexar o vocabulario con unha precisión extraordinaria. E entón aí non vale calquera cousa. A veces falamos con Suso e digo, mira, búscame un sinónimo desto porque non pode ter 3 sílabas. Estamos ao mellor moito tempo, axúdame hasta que encontramos unha de 2, que dicindo o mesmo pode valer e unha de 3 non valería. Esa é unha cuestión de preciosismo da lingua que non ten mérito que eu faga, porque a sei, e porque, bueno, porque tamén pode quedar aí, unhas finalidades do libro tamén pode quedar aí, non? Eu creo que a profesora non se foi. E a manía que teño nas redes de ensinar galego hasta que alguén me contesta que bueno, que todo o mundo sabe o que a facer tal, sería pecho os ollinos e calo, digo, non volvo, pero aos 3 ou 4 minutos cando alguén di pásate por aquí, non vos perdades isto, me cozo peito e veña a reescribir por debaixo, e para que non se ofenda a ninguén fago unha resposta na que introduzo a cousa ben escrita a ver se coa, ás veces coa
para non molestar, porque non quero molestar, claro. Sí, Elena é extraordinariamente educada. Por suposto, non é certo ninguna das dúas cousas que dixo, nin dicir que non ten mérito, porque eu creo que facer estes poemas así e utilizar a lingua como fai ten mérito. É dicir, e entre outras cousas, polo tempo que leva, que escribir leva tempo. Eu xa sei que hai xente que presume de que non corrixe e todo iso. Eu creo que eu sou moi neura e a mí tengo a impresión de que Elena tamén, pero a mí levame moitísimo. No, leva moito tempo, xa que temos un diálogo, leva moito tempo porque se os que me seguides na rede vistes un cadro que puxo outro día non é un haiku, é un pequeno poema, é un pé de foto sobre as mulleres mortas, as cruces. Sí. Esa é unha fotografía que está feita no Parlamento de Galicia, puñeron unhas árbores e alrededor delas puxeron unha cuadrícula e son raíces perversas desas árbores, desfixeron as cuadrículas e fixeron cruces, co cal evidentemente hai un simbolismo fortísimo aí, non? Pero que estiven 3 días pensando ese poema. 3 días, un poema de 2 versos, 3 días, para poder facer algo en 2 versos, 3 días. Que preciosísimo. Sí. E claro, acabo facendo o que quero facer, pero claro, é preciosismo, é certo. Estiven 3 días buscando como conxugar cuadrícula perfecta, raíz, machismo e cruces, e que todo coincidira, pegara e tivera forma poética e forma sonora. A miña poesía sobre todo é musical. Di o texto Bueno, o texto ese ahora mesmo non sei se o recordo de memoria, pero primeiro eran cuadrículas perfectas, o machismo máis rudo, o máis necio fixo as cruces, algo así era, non? Pero é moi chamativo porque ademais é unha raíz que o machismo é unha raíz, non hai dúbida ninguna, por iso está mal de arrincar. Está aí esa raíz desfacendo todo arriba, está rompendo, está facendo cruces, e iso tiña que quedar aí. Entón, é un traballo máis intelectual do que parece a poesía tamén, non é deixarse levar por unha emoción. Para mí é un traballo moi intelectual, o que decías ti antes da cova de Eirós e do primeiro locus amenus, que é idioma prehumano, eso é unha racionalidade. A mí lévame, claro, lingua prehumana, eso a mí lévame tempo facelo, claro. Eu escribo, dedicolle moito tempo a escribir, moi pouco a escribir, pero moito tempo aquí a pensar, non? Claro, pero por iso digo que non é certo, era quitarse mérito, que non é certo iso de que os haikus, unha vez que se sabe o que hai que facer, saen como chourizos. Non, sabedes todos os que intentastes facer haikus, eu teño un par deles por aí que levan moitísimo traballo, non? Porque outra cousa que di Elena ten moito que ver con isto que estábamos falando, claro, é que tecer esas palabras, non? Tecer esas palabras do galego e que sexa música, porque iso é a poesía, non? Eu creo que está claro que na vida de Elena a música é moi importante e isto debe ser tamén en toda a familia, non? Temos un dos músicos galegos máis importantes neste momento, que é Abe Rábade, que o seu fillo, eu escoitei a María cantar, hai tempo que non, pero quero dicir que está claro que é unha familia onde a música e a música expresase de moitas formas, igual que eu decía a poesía antes, e unha delas pois é nos poemas, pero sen dúbida pois son eses esa atención as palabras, e temos que guardar estas palabras, temos que preservar estas palabras, temos que volver a lograr que esas palabras formen parte da linguaxe, porque xa digo que a miña discusión, cando ás veces a xente, non digo só, sino que pode ser lectores ou tal, é que é un pouco difícil ler o que escribes porque aparece tal palabra, por iso, porque claro, é que se non se utilizan, é unha pescada que morde a cola, non? Se non se utilizan, pois é un arcaísmo, non? Ben, pois eu creo que ese para min é un aspecto esencial No, para mí sí, que ten razón. Para mí, sobre todo, eu quixen ser música, non puiden. Entón, eso está aí, é o que quero ser.
é o que quero facer a música das mellores maneiras que podo facela. Non concibo a poesía sin musicalidade, eu non. Por iso, cando leo unha poesía moi rupturista nese sentido, me costa moito entrar nela. E sí que fago poesía, sí, sei. Mais ou menos como os pintores saben moi ben as colores que pegan ben e as colores que pintan e as colores que se horrorizan unha a outra, eu fago co número de sílabas versal. Hai números de sílabas que son moi feos xuntos, e hai números de sílabas 3, 5, 7, 11 ou 14, os primeiros xuntos e o 14 solto ou 7, que son sempre unha maravilla, son poemas para distintas voces, para distintas cousas, pero eso sempre funciona ben, como as colores. E eu eso, afortunadamente, pola música sei non usar. Tamén pola música sei cando os poemas acaban en agrave ou en esdrúxula, que non se miden da mesma maneira, porque non é cuestión silábica, é cuestión musical. Entón é un tresillo ou é unha nota dobre para un final. Iso todo sei non moi... A teoría sei na toda. E depois procuro poñerlle a práctica que poido, Marilar. Sempre se aprende falando con Elena. Eu díxenlle, e espero que se poida facer, que eu pensaba que había que deixar un pouco de tempo para ler poemas, é dicir, que estaba ben pois falar con ela. Sempre eu acabo de aprender isto de 3, 5, 7, 11, de verdade, que non sabía. Xa sabedes que son bióloga. Sí, 3, 5, 7, 11 son, eso non falla, eso entre sí non falla, son as silvas. Despois o 14 non adoita fallar, tamén son partidos en 7. E bueno, a efectos creo que como se debería transmitir a poesía ou ler a poesía, debía ser que oído, non a explicación, non contar as sílabas, porque as sílabas non son, o que soa non son as sílabas, son as sílabas fonéticas, non as sílabas escritas, non? Pois eu, si queredes, podemos ler algo, e ademais algo que quero ofrecerche a ti. Ainda que tes outra pregunta. Algo que hoxe traio un regalo para ela, pero é para todos, é para a despedida, un regalo moi valioso, polo que imos decir. Moi ben. Non, eu o último, que quería preguntar é como percibes ti a evolución da túa poesía, porque tendo a oportunidade de ler no libro pois as primeiras cousas, non, dos Saladás ao último libro publicado, e despois o que aparecen como poemas que están en volumes colectivos, poemas diversos. Sí, que poemas diversos que andan por aí, andan polo mundo, que algunhas veces son incluso posteriores a ese libro. Pois eu, polo menos, pois pareceme que hai unha depuración na que os poemas, oír isto dos poemas, oír bogando río arriba ao revés de como andan os reloxos, pois vanse desprendendo da tona, van deixando no camiño adxetivos e adverbios até chegaren a esas poesías mínimas. Chía o paxaro e o sol acende as flores do salgueiral. Ben, se alguén pode decir que isto é do facer, pois non é así. Entón, a miña pregunta é esta, non? Garda a relación, esta evolución, con modo en que o tempo ela torneou os castiñeiros de Donsal, rabuñoulles os toros. Garda relación coas feridas, Elena, que a vida abre en nós, en nosotros. Sí, é unha pregunta preciosa, porque ademais me vai dar pé a decir por que eu escribín este libro. E por que escribín este libro e non outro libro, porque aquí hai 3 orixinais, nada máis, 3 ou 4 orixinais. Por que este podía ser outro, unha antoloxía podía ser outra, por que foi esta? Fun eu a que asumín todo o traballo, o de edición literaria, o de elección, asumíno todo. A gasa portada, que foi cousa de Francisco, que eu non poñería esta portada, pero xe encántame que se puxera. Bueno, cousa de Francisco non tiña fotos, as fotos pediron, pues claro, ben sei, pero a idea de que fora unha fotografía máis ou menos da época na que empezara a escribir. Como se fai isto? Como se vai camiñando? Un pode camiñar toda a vida pola mesma senda, polo mesmo camiño, é lóxico, é lícito, e non pasa nada. Ou pode, o que dis ti, pode deixar entrar as feridas, non as propias,
as colectivas tamén. E entón, ao longo de 50 anos, sería raro que a persoa non evolucionase, por máis que esa primeira poesía me era moi doada de facer, non fose ensayando cousas. Que cousas me foron influindo a min? Pois funme facendo unha poeta máis solidaria, unha poeta que presta voces a quen non ten voces, unha poeta que dialoga con moitos poetas, por exemplo, nas antoloxías de Salamanca, tive a sorte de poder participar nelas e dialogar con moitos, aquí escollín poucos, pero moitos. Unha poeta que cando dialoga cun poeta pretende achegarse a él, expresarse mesmo parecido a como se expresa él. Unha poeta que ve claramente o que estabas dicindo, as cousas que están pasando a terra, esta desgracia que lle estamos facendo a terra. A poeta que viu que pasamos a unha democracia, pero que de democracia deixa moito que desexar. Podría ir facendo alusións aquí, pero bueno, quen lea o libro vai a ir vendo como se fai lugar tamén a esa muller que o desterro desa muller é a súa rúa, porque a botan da casa, ela séntase no banco onde foi feliz, onde estivo cos fillos, coas nenas, e aquel é o seu exilio. Parece imposible que o banco debaixo da túa casa sexa o teu exilio, pero pasa. E vas vendo eses migrantes mortos ou asesinados ou matados ou permitidos, que hai pouco tempo tuveron aí lugar no Val, ou os que se morren en Lesbos, ou os que morren en alta mar. E todo eso eu, como poeta, non quería pasar por encima, e conseguín prestar esa voz. Tamén os mortos, evidentemente, como decías ti, tivo mortos na familia, vin abrir esa fosa, vin ali os meus mortos, e polo tanto, eso eu quería prestar aí voces, e dar voces a dar e a traer. Sin embargo, o feminismo non podía pasar polo meu lado, eu tiña que acabar falando non teoría feminista, que non teño preparación para teorizar, pero sí prestar a voz a esa liberación das mulleres, a esa. Nese sentido, eu quería facerlles un agasallo, por non alargar isto, que despois se alguén quere que lea máis, leo máis, pero eu quería facer un agasallo para todos ustedes, que me pediu Marilar, e primeiro para ela, porque me pediu ela. Nos fixemos un libro, ela tamén, un libro luxosísimo, un libro artístico, que foi editado con, creo que cantos exemplares? Moi poucos, 500, pode ser, que se adquiriron por xente que ten moitos cartos, porque eran moi caros, e os autores deusenos evidentemente un diñeiro, non pouco, moi ben pagado, pero con un contrato leonino, que é que non se poden publicar. E, polo tanto, eu non pude publicalos na antoloxía. O que sí podo é recitalos. Non poden traer o libro porque é un librote enorme, e traeos aquí postos porque la pediu onte que o recitara, que lle dixo que lle gustaban moito estes poemas. É un poema de corte feminista, pero antes vamos a facerlle unha pequena homenaxe á terra. A terra, un poema moi recente, porque é do 2021, é do ano pasado, nunha antoloxía a Antonio Colinas, que lle dedicaron o Centro Iberoamericano da Poesía que leva Alfredo Pérez Alencar en Salamanca. Os meus montes, os montes de Cervantes, como todos os montes, evidentemente parece pana remendada, é unha imaxe preciosa esta de Colinas, pero é que eu ademais cosía pana cando miraba os montes. Fun unha nena que cosía pana, sei o que é coser a pana, e fixen este poema á terra, aquela terra e a toda a terra. Vamos a ver, en honra da terra. Di Antonio Colinas: subimos, acaricia el mar de lomas estos prados, su verde oscuro turbulento, la pana remendada de los montes. Ele do outro lado, das montañas de León, fala tamén, de alguma maneira falamos dos mesmos montes. Quizá son a nena que chega desde atrás, desde detrás de atrás, desde o revés do tempo e da memoria. Quizá eu zurcise a pana destes montes, por entre as lentitudes dos glaciares, reverberación do sol no meu espido, apollando retallos nos xeonllos de auga e terra virxe, cosendo coas agullas que os grilos aínda traen para cravar na noite. Quizá vin subir os deuses ás curotas e o monte converterse en terra de acollida,
Cando se apacentou a primavera en prados de amarelles, o verán rasurou a pelame dos campos, pintou e espeluxou o outono a melodía dos seus ventos, e do toro dormido xa esparecido los cantos e as queixas, arrincou cada inverno o seu silencio branco. Quizabe sexa eu, tamén a humanidade, que lle viste as cadeiras os montes remendados, quen sabe ter lle a terra os seus segredos. E este xénero somos, que son 6 cantos, 6 pequeniños cantos. O meu ventre era un fálico antes de que no Edén mo esculpise en forma de mazá, volvéndome carozo sabedeiro. A anuencia da serpe cambiou a miña historia. Foi cando el dixo: parirás os teus fillos con dolor. Desafiei as lindes da mazá, espín os seos en mañá de chuvia e finquei os pés nus riba do barro. Ao chantarme na terra sentinme fortaleza e erixín os meus muros, e ali onde bica o mar deixei o oco marea dos afectos. Dixéralle Aixa Abu Abdillah onda Granada: chora como muller a perda da cidade que non deches defendido como un home. Responderan as pedras: a muller defenderá a súa fortaleza e que non chore o home avergoñado se fose inconquistable. Pero tardou o tempo en darlle seco. Troveiro antigo o vento recita as epopeas das mulleres na saga das escravas. Escravas entre escravos, escravas entre libres, escravas doutra escrava, amas de cría, serventas. Sega dicir a lúa cando se asoma plena, a orixe era outra cousa. A fouteza no vento, claridade na lúa, lembraremos as Venus que foron veneradas maravillosa Willendorf, por abrir o interior e duplicarse, por ser un manancio de frescura. Daquela toutiñaba a humanidade, cando eu a razón, eles coutárona, mentras descuidábamos a casa e as crianzas. Estirpemos da historia os paraísos, enveredemos crenzas e pezoñas, a perdérense en poulas e avecedos. Somos as capitás da nosa propia barca. Dispoñede o temón, tomade o rumbo, dádeme a camelia branca do meu xardín, que di: eu fun símbolo da túa liberdade no escote sufraxista de Kate Stephan. Porque desgraciadamente non o podemos expandir por aí. Ben, é un libro chamado Sempre en Marzo, que nos pediron en 2018, non me acordo se publicou no 18 ou no 19, que está no contrato isto, e eu cada pouco, o que pasa que non quero enemistarme nin coa persoa que coordinou o libro, que é unha poeta amiga, é moi admirada, nin co editor, que é moi boa persoa, pero decir, mira, devolvoche os cartos porque eu desde logo teño 6 poemas ali, e no próximo libro sí que algún día me dá a concentración para un libro de poemas que empecé, van estar eses. Non pode ser, non se poden. Ademais que íanse facer presentacións e tal, pero sí. Fíxose... Bueno, de todos os xeitos, perdona, eu aquí eu pedín permiso para publicar 2 ou 3 libros que están aí, de libros que o que teño contrato e deronmo sin ningún problema, claro. Pero este negaronmo. Claro. E claro, se mo negan, eu xa claro. Nunca fago nada sin consultar, pero se me nega, con toda a amabilidade do mundo, deu unha razón, efectivamente, eu firmei que isto non podía constar escrito en ningún lado. Entón, non vai constar, pero é bueno, a min tamén me gustan, porque vou dicir que non, é unha, bueno, cruza a historia, cruza os mitos, e eu quería pechar esta presentación pois con algo único, que é isto, é o único que podía ofrecer, distinto das outras, porque a última e teño que moito que agradecer a todos os que estades aquí, e sobre todo a quen me acompaña na mesa, pero a todas as persoas que posibilitaron que o día calquera
alguén que decir, mira, aquí parece que hai unha persoa que escribía poesía, vamos mirar aquí hai algo, porque isto é algo, é pouco, pero hai algo. E sobre todo desa poesía dispersa que non hai maneira de facerse con ela. Lamento que isto non poida estar, pero isto non poido estar, e quedar aí a voz dunha poeta. E isto debo yo a Francisco, a Galaxia e claro, tamén a miña familia, que me permite facer cousas que a veces hasta non teñen moita traza, pero que ninguén me bota para atrás. E algunha pregunta ou algunha cousa? Preguntar algo? Comentar algo? Levámonos a contrario. E se non, pois levantámola. No, eu para min encantada poder falar, pero claro, isto xa leva o tempiño e entón a xente tamén ten que marchar. Claro. Sí. No hablo gallego porque soy valenciana, pero el tema de que has tratado el tema de la tierra, la importancia de la tierra, ¿no? Sí, sí. Y el tema del feminismo, ¿no? Y al final también yo siempre he tenido muy claro, ¿no?, la relación que hay entre la tierra y la mujer, ¿no? Como un poco el ecofeminismo, el hecho de que el cuerpo de la mujer también es el cuerpo de la madre tierra, ¿no?, de alguna manera. Quería sí, está todo unido. Está todo unido. Ti entendesme cando che falo, sí? ¿El qué? Si me entiendes cuando hablo. Sí, sí. As Venus, a Düsseldorf e todas estas Venus que se encontraron eran as mulleres que parían, por eso as representaban cun os peitos tan enormes, eran as deusas. As mulleres, as seres máis mimados da terra, eran as deusas, porque os homes que descoñecían o procedimento polo que aparecían os pequenos como animais que empezaban a racionalizar, pensaban, non sabían da causa de que nacían os nenos, pero nacían delas. Entón eran veneradas, eran as deusas, hasta que chegaron eles e cambiaron a historia, porque se algo está unido á terra e se algo reproduce de alguna maneira, digamos, con constancia visual e o home ten moito que ver na aparición dun ser novo, claro que ten moito que ver. Ten tanto que ver que ten a mitade do xense, de feito ten moito que ver. Cada vez terá máis desde o punto de vista cultural, pero desde o punto de vista ideolóxico é imprescindible. Pero son elas as que conciben, as que me levan dentro, as que paren. O de criar xa o vou deixar, por si acaso, que tamén podería criar un home se non é atetado. Pero esa é a terra fértil. A terra, que para min a terra é un ser vivo, porque se cura. Isto é unha cousa que vin aí como 3 ou 4 anos, un día deime conta que está viva. Non é inerte para nada. Cortanlle un taluz e a terra colle, cúrase. Empeza a poñer plantiñas, a ría, calá, é ela que se arregla. Cura as feridas. A terra cura as súas feridas. Teño máis claro que é un ser vivo tremendo, non? Un ser vivo, ademais, furioso, cando se enfada polos volcáns, doce, ten de todo, non? Pero a que prolonga a terra, que prolonga a vida, desde un punto de vista máis biolóxico, está claro que é a muller. E entón eran as deusas, bueno, Isis, as grandes deusas, incluso tiveron que poñerlle, é unha figura que me encanta, que lle quero moito, digo con moito respeto, a Virxe María, a Igrexa tuvo que acabar poñendo aí, porque se quedaba a única religión que non tiña unha muller como guía, como meta. Ainda de secundaria puxo unha mai, sabes? Entón, a terra ten unha prolongación nas mulleres humanas que crían, que alimentan, que atetan, que conciben, igual que las sacos frutos, claro que sí. Pero despois houve un cambio aí desde que as mentes se dedicaron libremente, se acabou a caza, acabou a historia, se pudo pensar unhas mentes retorcidas e quizás desas mulleres tamén por las crías empezaron a aceptar que tiñan aquel papel que responder é posible, porque hasta aí non entra a miña preparación, pero a miña poética entra ata aí, a que a muller vendo aquelas criaturas se quedase a cuidalas, mentras eles podían ir facer outra vida pública. Unha vez que xa as mulleres afortunadamente quedemos claro que non temos nada menor que os homes na nosa cabeciña nin nas nosas capacidades, isto hai que acabalo, claro, hai que acabalo. Y he entendido antes que cuando estás en las monjas,
bueno, ibas vestidas como las hijas de María, ibas vestidas de azul. Es que no sé si Sí. Y es por algo el hecho de que fuerais vestidas de azul. No, mira, nós cando éramos nenas, eu nací no ano 40, imagínate unha nena con 8 anos, 10 anos, 9 anos, tiñamos dúas misións. Se alguén ten que sair, por favor, que non se sinta obrigado porque a estar aquí agora mesmo nunha conversa así, pero eu encantada con que estea. As mulleres, cando eran nenas, eran adoutrinadas por unhas mulleres que eran as grandes beatas, que se quedaban solteiras, que estaban... Bueno, teño moito respeto por elas, pero teño que contar a verdade. E collíannos as nenas, sobre todo aquelas nenas vilegas ou urbanas, a min que na miña casa que mataran 2 persoas e que meus pais non practicaban a religión, a mí non me negaban que fose. Eu iba. Deixábame ir, era boa xente, non facíamos nada malo, pero tiñamos 2 misións. Eu, polo menos, tive 2 misións, as que me entreguei a fondo. Unha delas era hija de María. Ser hija de María supoñía ser adoradora da Inmaculada Concepción, que vestía de azul. Aí está a Inmaculada de Murillo. Entón poñíannos roupa azul para as grandes solemnidades e vamos como os cofrades, e unha medalla colgada dunha cinta azul. E outra misión que eu tiña era a de niña reparadora. Imagínate, eu 8, 10, 12 anos, onde cabía unha blasfemia, que eran abundantísimas, porque as blasfemias eran unha maneira de falar iogando e de falar a todo, abundantísimas, menos abundantes porque a Garda Civil as multaba con 1000 pesetas daquela época, pero onde non había Garda Civil, oías unha blasfemia e tiña a obriga moral de ir á igrexa e rezar, desagraviar al Señor, un Padre Nuestro, un Ave María e un Gloria al Padre. E iso facío ao pé da letra. O pouco tempo que andaba pola rúa, andaba a caza de blasfemias para ir ao sagrario desagraviar. Hai unha novela boísima, la que vai perseguindo blasfemias. Eso é precioso, ten razón. Pero era así mesmo, non estou contando nada que non vivise outra xente. Ela é máis nova, pero posiblemente non estaba na miña vila, pero na miña vila pasaba así. Andábamos a caza de blasfemias. Que xa primeiro escribaba a Guardia Civil, que menuda la broma, xa bo cuidado había de non soltalas, pero algunhas non, porque ademais os paisanos tiñan como, bueno, a vaca que tiraba polo carro estaba acostumbrada a oír aquelo, botaba para arriba como fora. O meu cura un día estaba ali na igrexa do Anexo, tiña unha igrexa anexa e había que sacar unha pedra e as vacas non podían, e dixo, estaba ali o cura e dixo o dono da vaca, mire, se marcha por aí arriba eu sei como sai a vaca daqui, pero diante de usted non o podo facer. E dixo, marchou por ali arriba, cando tuvo suficiente lexo, soltoulle un pau a vaca e saiu a pedra. Así que tiñamos 2 misións as nenas daquela. E unha era de filla de María. E esa azul, que queiras que non queiras, nunha época tan temperá, na que olen tanto as flores primaverais, os filadelfos que están tan presentes na miña poesía tamén, eso todo queda no fondo ese azul queda aí. E significa para ti cousas moi boas, moi bonitas, moi soñadas, moi espirituais, sai. Bueno, perdonen polas anécdotas, pero é para explicar un pouco tamén o ambiente no que nos criamos e do que non foi doado sair, non foi doado superar todo aquelo, pois incluso con cariño, porque supero con cariño. Elas non eran mala xente, eran así, eran fanáticas, que se lleva a facer? Deus nos libre dos fanáticos, así é todo. Bueno, pois, entón... Damos por acabar. Hai máis preguntas, felicitando de novo, parabéns. Pois moitas gracias a todos. Vamos,